Era a primeira vez que pisaba Santiago de Compostela e claramente non sabía o que me agardaba. Sí, esa son eu o día que entrei por primeira vez no edificio que se convertería no meu fogar para sempre. A Facultade de Filoloxía. Xa vos dixen que son esa, verdade? Sí, claro. O que en principio era unha excursión do instituto para coñecer a facultade dende dentro, converteuse na maior inspiración da miña vida. Agarda, xa vos dixen que esa son eu? E que a de vermello tamén? E sí, esta tamén son eu. Parecerá vos raro, pero sí, este rapaz que estades vendo son eu tamén. Eu son todas as persoas que pasaron pola Facultade de Filoloxía. Con tempos, experiencias e historias distintas, pero un mesmo sentir. Por certo, podedes chamarme Álex. Este edificio namoroume para sempre, pero os comezos non foron fáciles. Tiña moitas dúbidas. Sendo tan ampla a oferta de graos da Facultade de Filoloxía de Compostela, quería asegurarme de que o camiño que elixía era o correcto. Foi por iso que decidín coñecer de primeira man cada un dos graos que aquí se imparten. Escapeime por un intre do meu grupo e conseguín falar con Helena no seu despacho. Estaba nerviosa, como quen vai abrir un libro moi antigo por primeira vez. Ben, pois o grao en Filoloxía Clásica pretende dar unha formación básica, pero creo que tamén ampla e sólida, que xira alrededor de dúas linguas principais, que son o latín e o grego. Existe tamén unha forte formación en indoeuropeo, basicamente lingüística indoeuropea, con posibilidade tamén de estudar linguas como o sánscrito ou o etita, e tamén a posibilidade de introducirse nas cuestións da civilización, en principio, destes povos, na súa religión, na súa cultura. Polo tanto, creo que o esquema do que se abarca é realmente moi amplo. Creo, polo tanto, que un grao que con este achegamento, digamos, ás civilizacións a partir da lingua e, por suposto, a partir do que nos deixaron, que son os textos, permite, creo que un achegamento máis fondo, máis radical, máis cheo de matices a estas civilizacións. Eu creo que animaría a todo estudante con interese pola lectura, polas civilizacións antigas, e non só, tamén pola Idade Media, e desde logo polas linguas, a facelo porque creo que con el vai coñecer e vai desenvolver sobre todo mecanismos de coñecemento precisamente dese obxecto de estudo, das linguas e das literaturas. Despois da conversa con Helena, decateime de que isto ia ser máis difícil do que pensaba. Sen perder un só segundo, busquei a persoa responsable do grao en Lingua e Literatura Galegas. A fin de contas, é a nosa lingua, a que falo cada día, a que me acompaña dende que teño memoria. E aínda así, era o grao do que menos coñecía. Por sorte, cruceime a Xosé Luís nun momento libre e puido aconsellarme. Se dicía, Alex, no grau de Lingua e Literatura Galegas non só queremos darvos os coñecementos para que sexades unhas boas profesionais o día de mañá, senón, sobre todo, darvos as ferramentas para que poidades interpretar a sociedade na que estamos a través das mensaxes tanto lingüísticas como culturais que recibimos. Non? Estamos nunha sociedade que cambia rapidamente, está cambiando cunha velocidade enorme, non? Estamos vendo todos os días. Ter coñecementos hoxe non che van servir dentro de 5 anos, dentro de 10 anos. O que tens que ter é a capacidade para ser unha persoa crítica que és capaz de enfrontarte a esa nova realidade e ser capaz de interpretar e de entender que é o que che está dicindo sobre a sociedade na que vivimos. E por iso necesitamos persoas con formación, persoas críticas, persoas innovadoras, persoas creativas e persoas que teñen responsabilidade, tanto moral como ética, para poder actuar dunha maneira responsable dentro desa sociedade. E agora mesmo todos os egresados deste grau están colocados traballando en algo relacionado co seu. Xosé Luís debeu verme con fame de respostas, porque non só me explicou todo sobre o grau, senón que tamén me pasou o contacto da súa exalumna Claudia. Cando quedei con ela nun recuncho tranquilo da facultade, sentín que estaba falando co meu eu do futuro. Alguén que marchara, volvera, viaxara e aprendera mil cousas polo camiño. O de Varsovia foi unha casualidade. Eu primeiro fui lectora no Algarve, e dos lectorados sí que xa tiña oído falar moitas veces. Como non fun de Erasmus, sempre me quedou esa espiña de querer sair e sempre tive en mente un lectorado.
Claro, eu quería ir a Portugal. Entón, fun de lectora a Faro e, por casualidade, Varsovia, o ano no que eu remataba en Faro, Varsovia quedara sen lector, necesitaba unha persoa e foi así unha casualidade e acabei aceptando e foi un ano moi bo tamén. O máis curioso é que a seguinte conversa non a busquei eu. Atopoume ela a min mentres abrallaba cos azulexos da facultade. Resultou que Adrián tamén estudara aquí. Quen me ia dicir que unha conversa cun egresado lavando as mans acabaría sendo tan útil? Estás a flipar co baño, que? Este azulexo, estas teselas son un dos espazos máis míticos da facultade, son moi simbólicos. Non o comentes, pero eu teño varias destas na casa que levei de cando estudaba. Pero xa acabei. Ora, pois, estou a traballar do meu, que non é fácil, pero conseguino. Estou de corrector editorial. Pois, poñendo en práctica todo o que aprendín aquí. Bueno, foi unha experiencia moi guai, teño bo recordo. E unha das cousas que facía cando viña a clase era editar na Wikipedia, o que íbamos vendo nas clases, pois ir actualizando ou ir engadindo información, pois do que fósemos vindo de obras, autoras, e así tamén iba aprendendo e poñendo, bueno, compartindo o coñecemento que íbamos pillando. E enganchei, bueno, xa viña de antes e agora sigo editando na Wikipedia moi felizmente, así que anímote, se algún día ves algún erro que haxa, anímote a que o corrixas, porque hai que compartir o coñecemento que imos adquirindo. A de sorpresas que te atopas nesta facultade. Seguía buscando respostas para o meu futuro, empapándome de información e testemunhas. Por cousa do destino, atopei a outro alumno egresado que casualmente acudira a unha charla na facultade. Atrevíme a interrompelo e con toda a amabilidade dedicoume uns minutos. Eu cando saín da Facultade de Filoloxía, alá polo ano 2016, xa tiña ganas de traballar. De feito, saín da carreira xa con ganas de traballar. En un primeiro momento, pois, claro, intentas atopar un posto de traballo do teu, que é difícil. Púxeme a traballar nunha tenda de telefonía, pero xa moi rápido, por sorte atopei un posto de dinamizador lingüístico nunha asociación cultural, neste caso a Mesa pola Normalización Lingüística, e daí estiven traballando 3 anos, promovendo o galego por diferentes partes do país, facendo campañas de promoción do galego, charlas incluso nos institutos, dando esa formación para querer a nosa lingua. E de aí xa dei o paso á administración local, neste caso no Concello de Outes, onde fun técnico de normalización lingüística durante 5 anos, ata que os derreteiros da vida me levaron a ser alcalde de Ribeira. As charlas coas persoas egresadas foron un xute de enerxía no meu camiño por coñecer todos os graos que aquí se imparten, pero non axudaron a que me decidise por un. Esta facultade, tan chea de vida, estaba atrapándome. Pensei en visitar a biblioteca, buscar inspiración nos libros, convencida de que alí atoparía a resposta. Non a atopei, pero encontrei a Isabel. Ela si sabía exactamente onde estaba cada cousa, tamén no grao de Lingua e Literatura Españolas. E alí, entre libros, comezou outra conversa inesperada e importante para o meu futuro. Bueno, Alex, pues aquí están los libros que buscabas. Y como te estaba contando, ya que me habías preguntado por el grado en Lengua y Literatura Españolas, pues te comento un poco más. Es un grado que tiene como objetivo estudiar la lengua española en todas sus dimensiones y también los autores y autoras y obras más importantes de la literatura española e hispanoamericana. Y hay asignaturas lingüísticas que tienen que ver, por ejemplo, con la gramática o la historia del español, y asignaturas que tienen que ver con la literatura, en las que vas a estudiar obras tan importantes como El Cantar del Mío Cid o El Quijote, y autores y autoras como Lope de Vega o Calderón, Emilia Pardo Bazán, Buero Vallejo, Julio Cortázar, en fin, autores que seguro que te suenan. Y seguro que te han dicho que la principal salida profesional del grado es la enseñanza en educación secundaria y en bachillerato, ¿verdad? Bueno, sí, es la principal salida, pero hay otras. Por ejemplo, la docencia y la investigación en la universidad, el trabajo en editoriales, la enseñanza del español como lengua extranjera y también la gestión cultural y artística. Grazas a Isabel, seguín avanzando no meu obxectivo de coñecer todos os graos da facultade. Tocaba enfrontarme a miña maior incógnita, modernas. Tantas linguas, tantas ramas. En ese momento cruceime con Marilena nas escaleiras, a responsable do grao,
estaba acompañada de Emma, unha alumna egresada da mención de Lingua e Literatura Italianas. Mira, es normal que tengas alguna duda al empezar, pero te voy a comentar un poquito cómo está organizado el grado en Lenguas y Literaturas Modernas de la UCC. Se trata de un grado que forma parte de un conjunto de titulaciones pertenecientes al ámbito lingüístico y literario. Y es un grado pensado para dar respuestas a una sociedad contemporánea cada vez más multilingüe e intercultural. Por lo tanto, tendrás la oportunidad de elegir entre 5 itinerarios o menciones, que son lengua y literatura alemanas, lengua y literatura francesas, lengua y literatura italianas, lengua portuguesa y literaturas lusófonas, y por último, filología románica. Durante la carrera también tendrás la oportunidad de participar en programas de intercambio internacional con más de 100 universidades en todo el mundo y también realizar prácticas en empresas o optar a plazas de lectorado en el extranjero. Por tanto, se trata de un grado que combina conocimientos, formación práctica y proyección internacional. Yo en concreto estoy vinculada al área de italiano, así que te animo a que hables con mi compañera para que pueda comentarte su experiencia personal. Bueno, Alex, pues yo soy Emma, encantada. Y bueno, a ver, yo no te puedo contar, o sea, te voy a contar así un poquillo pues cómo fue mi experiencia, porque yo la verdad es que tenía como una serie de ideas bastante preconcebidas de cómo podía ser el grado, que luego al final se me cambiaron un poquillo. Yo la verdad es que guardo bastante buen recuerdo, ¿no?, de los años del grado, de cuando empecé, porque bueno, por las dinámicas un poquillo y cómo estaban formadas las clases y tal, pues la verdad es que al final conseguí hacer, pues bueno, pues un buen grupillo de amigos y tal, pero realmente desde el punto de vista más un poco de los estudios y laboral y tal, yo siempre pensé que había una serie de, bueno, de puertas muy concretas y muy limitadas. Pero bueno, la verdad es que al final, una vez que acabé, me sorprendí un poquillo porque al final, bueno, me decanté por la vía más académica. Yo ahora mismo soy alumna del doctorado y en mi primer año, pues ya incluso pude tener un poquito, meter un poco la pezuña ahí, ¿no?, en el sector profesional, laboral, porque conseguí, bueno, durante pues a lo mejor más de un año estar de sustituta en la universidad como profesora, o también de inscribirme en las listas de sustitución de la Escuela Oficial de Idiomas. Pues Galicia, por suerte, es una de las escuelas, es una de las comunidades con más instituciones que enseñan el italiano. Entonces, al final, luego, pues descubrí que a lo mejor había ahí un poquito más de oferta de la que yo, pues a lo mejor cuando empecé, yo pensaba, ¿no? Bueno, Alex, espero que esta charla te ayude un poquito para orientarte hacia el futuro y aquí estamos pues, por si necesitas cualquier cosa. Sí. Encantadas. Encantada estaba eu de poder coñecer a Marilena e Emma. É un luxo contar con xente a que poder expresarlles todas as miñas dúbidas. Pero o meu camiño seguía. Acabei na cafetaría, tentando ordenar a cabeza cun café. De repente, apareceu Marta cunha bandexa chea de doces alemáns. Tiña que ser un sinal. Convidoume a probalos e, case sen decatarme, xa estábamos falando do itinerario de alemán. Pois sí, estos son os típicos doces alemáns. Agora, nesta época, a partir de mediados de novembro, finais de decembro, fanse moito nas casas. Bueno, espero despois que xa os probarás a ver se che gustan. Bueno, pois como che ia comentando, sí, aquí na facultade ofrécese tamén os estudos de alemán, a especialidade de alemán, que está dentro do grao de Linguas e Literaturas Modernas. E non penses, como pensa moitísima xente, oi, alemán, alemán, que difícil. Non, non, para nada. Bueno, ten as súas cousas, como todos os idiomas, pero, por exemplo, fonéticamente é moitísimo máis doado que o inglés e tampouco é un idioma moi rudo. E non somente iso, que ademais tamén, aínda que
a xente di, bueno, pero que saídas, alemán, para que, non? A min tamén mo dixeron, alemán, para que? E mira, pois moi ben, foime moi ben co alemán. Coñecín moitas culturas, porque non está solamente Alemania, están outras culturas de outros países de lingua de fala alemá, como Austria, Suiza. Eu teño estudantes egresados e egresadas que están traballando en distintos sectores da industria, nas tecnolóxicas, sabes, nestas grandes empresas e marcas que ao mellor coñeces, pero non sabes que son alemás. Pois nada, de todas maneiras, estou aquí para o que queiras. Pregúntame, escríbeme, vale, un correo electrónico e falamos cando queiras. Fagas ou non fagas alemán, pero bueno, por suposto que te animo. Cada charla fortuita estaba sendo un tesouro. Nese momento, vin a feliz a sair pola porta principal. Tiña que saber máis sobre a mención en lingua portuguesa e literaturas lusófonas. Cando comecei a falar con ela, entendín por que todo o mundo di que o portugués non abre unha porta, senón un océano É enteiro. normal que teñas dúbidas, sobre todo porque hai unha oferta moi diversa, non? Mas, no meu caso, eu podo falarche do que oferecemos na facultade na formación relacionada con a lingua portuguesa, que é a miña especialidade. E eu diría que, basicamente, podes pensar naquilo que temos aquí como unha viaxe que comeza aquí mesmo, no? Na Galaequia, onde nasceu a nosa lingua, e que nos pode levar polo Miño para baixo, a través de Portugal, que nos leva para o Atlántico, para a Macaronesia, deses arquipélagos tan interesantes, e que nos conduz ao Brasil, que representa prácticamente a metade da América do Sul, e depois podemos atravesar o Atlántico no outro sentido e encontrarnos con os países africanos de lingua oficial portuguesa, desde o sul das Canarias até ao Océano Índico, e unha vez chegados aí, mesmo podemos ollar para Asia e viaxar por Macao e chegar a Timor-Leste, que é o estado máis xoven de lingua oficial portuguesa. Mentres eu me entretiña con Felisa, unha compañeira que sabía da miña curiosidade sobre todos os graos localizou o responsable da mención en lingua e literatura francesas. Fíxome chegar un vídeo de Manuel para que puidese coñecer tamén dita mención e que non se me escapase nada. O grado en linguas e literaturas modernas, mención francés, pode ser un bo camiño para ti. Ademais de adquirir un alto nivel de francés, podes ter a oportunidade, a través do programas Erasmus Plus e os lectorados, coñecer a cultura francesa e francófona dende dentro. O francés é unha lingua clave en múltiples sectores. Na educación, tamén é fundamental en empresas multinacionais do sector da automoción, por exemplo, da alimentación, tanto en Galicia como a nivel internacional. Tamén abre portas a institucións europeas, a organizacións internacionais, a campos innovadores como pode ser a intelixencia artificial, o procesamento da linguaxe natural, tanto en Europa como en Canadá. Este grado non só abrangue lingua, senón tamén literatura, cultura, traducción e lingüística. Deste xeito, podes personalizar a túa formación segundo os teus intereses. Atrévete a descubrir todo o que te ofrece esta mención e fai do francés a túa vantaxe profesional. Ante a curiosidade polo resto de posibilidades, puxenme a revisar un texto medieval digitalizado e xusto apareceron Elvira e Carmen. Foi como se o pasado e o futuro se puxeran a falar comigo ao mesmo tempo. Manuscritos, humanidades digitais, proxectos de investigación, un universo que non sabía nin que existía. Pois non sei se coñeces a Carmen, que ela é licenciada en Románicas, pois xa hai uns anos. Ora precisamente está traballando na edición digital deste tipo de textos, pero a contache. Sí, hai vida laboral para nós. De feito, desde Románicas, a área de Románicas e o grupo de investigación levan facendo isto moitos anos, xa desde os anos 90. Digitalizaron boa parte da lírica profana, da lírica relixiosa, e bueno, eu estou aí no proxecto de lírica profana desde hai uns anos, etiquetando en XML para despois poder explotar os datos, etiquetando
moitas cousas, desde a paleografía pura ata cuestións temáticas, estruturais máis grandes, codicolóxicas tamén, e todo iso facémolo a través de investigación rigorosa, pero tamén cun afán de divulgalo e de que chegue a todo o público interesado e o investigador. Eu creo que é un camiño moi interesante. En efecto, o que dixo Carmen está moi ben, porque nós somos medievalistas, románicas, estudiamos a literatura nun período preciso que é a Idade Media e as linguas nas que esa literatura ben escrita. E nós somos romanistas, entón tanto nos ten a lingua en que veñan escritos os textos e tanto nos ten os xéneros, os contidos. Nós lemos, estudiamos literatura medieval de todas as épocas, pero que sexa medieval non quere decir que non lle apliquemos a mirada contemporánea, como fai Carmen no seu traballo. Carmen está utilizando as humanidades digitales para ler os manuscritos que nós empezamos a coñecer en clase en románicas, porque, ao fin e ao cabo, a literatura medieval onde nos viña en manuscritos é o noso referente. Aí estudiamos a lingua, estudiamos a literatura, estudiamos que nos contan as aventuras, a lírica, a historia, a xeografía, o coñecemento na Idade Media a través deses textos. E, sobre todo, estudiamos a literatura e a lingua do occidente europeo como se non houbera fronteiras, que sabemos que as hai, pero nós saltamos por riba delas tranquilamente, e o que vamos é seguindo os textos, seguindo os xéneros, onde nacen, por onde se espallan, e aí imos nós detrás, tanto na lingua como na literatura, que me parece que é a riqueza de estudiar románicas, que é ver o contexto. Xa só me quedaba un grao por coñecer, lingua e literatura inglesas. Estaba cansada, pero ilusionada, e fun ata a sala do estudantado. Alí estaba María, preparando cousas para o ciclo de cine Cinefilo. Falamos de filmes, de literatura, de lingua, de actividades culturais e de como o inglés pode ser tamén unha maneira de mirar o mundo. A conversa perfecta para pechar o día. A idea é xa non só crear masa crítica, senón crear vínculo entre todos os membros da comunidade universitaria. E nós, dende o noso grado de lingua e literatura inglesa, xa temos participado en diferentes ocasións neste cinefilo, porque os intereses tanto do noso estudantado como do noso profesorado están moi ben conectados co cinefilo. O noso grado en lingua e literatura inglesas ofrece como unha visión moi transversal dos estudos ingleses, a través do estudo da lingua, da literatura, da lingüística, dos estudos culturais. En lingua inglesa, a nosa intención é a de ofrecer unha formación o máis global e integral posible. O importante para nós é que o noso estudantado viva a facultade, xa non só dentro das aulas, senón tamén fora, a través destas actividades que preparamos como cinefilo, e que a verdade é que funcionan tamén dende un punto de vista integrador, para que o estudantado xa non vexa soamente o profesorado dentro da aula, senón fora. A verdade é que eso é parte tamén do que se supón que ten que fomentar esta facultade de filoloxía. Pois convídote a que sigas descubrindo a facultade, as diferentes opcións culturais que hai, xa non só académicas, e disfruta da túa vida académica. E así acabou a miña visita. Viña nunha excursión do instituto, pensando que só vería un edificio, e marchei sabendo que descubrira moito máis. Persoas, historias, oportunidades, camiños posibles. Falei con docentes extraordinarios, con persoas que estudaron aquí e tomaron rumbos completamente distintos. Coñecín acentos, culturas, proxectos, experiencias. Aínda me quedan uns meses para reflexionar e decidir entre tantas opcións, pero hai algo que sí que teño claro. Quero formar parte desta maneira de entender as linguas e a literatura, con curiosidade, talento e paixón. Quero formar parte da historia da Facultade de Filoloxía.